A mellor demostración do que pretende esta proposición de lei do PP é o que está acaba de estar ocurrindo. Despachan vostedes desta maneira, nada menos que o debate de toma en consideración de unha lei pola que unilateralmente queren cambiar as reglas de xogo da democracia representativa neste país. Bravo, eso chamase dictadura disfrazada de apariencias democráticas. E ademais, por riba, vostedes fan un escamoteo, porque vostedes presentan un proxecto de lei do goberno disfrazado de proposición de lei do seu grupo parlamentar, porque está feito polo goberno, para eludir un debate de totalidade, para que non podamos presentar enmendas de devolución nin enmendas de totalidade. Ese o pitorreo que vostedes están facendo con esta Cámara de Representantes, e nos decimos que non. O seu proxecto de lei constituye un atraco ao electorado e un asalto alevoso á institución parlamentar, un desaforado exercicio de fariseísmo político, de hipocresía filistea, como diría don Vicente Risco, que non era precisamente de esquerdas, e de filibusterismo parlamentar. É unha falacia, ou porque é un mentís aos pronósticos do seu goberno estatal. Veixámoslo se o tempo, non climatolóxico, mo permite. Un atraco electoral e un asalto á institución parlamentar, a Cámara de Representantes e a Cámara Legislativa, a que exerce o poder dado por cidadáns e que establece o marco normativo que regula a acción de goberno e a que debe someterse ao poder executivo. E ademais é a cabeza e o cerebro de todo o sistema democrático do edificio institucional de autogoberno dos cidadáns. Vostedes danlle a volta a esa xerarquía democrática de poderes ponendo o Parlamento ao servizo e os pés das decisións, dos caprichos e das convenencias da Xunta de Galicia e dese señor. Vostedes exercen unha dictadura, convirten este Parlamento nunha simple oficina de tramitación, nun títere, con garantía de aprobación asegurada a priori dos asuntos que non poden eludir traguer en esta Cámara. Reducido, polo tanto, a unha especie de deputación supraprovincial, que é o que saben vostedes de deputación. Do resto, ignorancia absoluta, imbéciles escuros, que decía Pondal no texto do Ignorancia Galega, que nos polo menos cantamos. E sabemos o que significa. Ainda así moléstalles este Parlamento, porque gañan mecanicamente as votacións, pero perden sistemáticamente os debates e o confronto de argumentacións. Por lo tanto, perden a legitimidade, porque exercen a injusticia e arbitrariedade disfrazada de cuestións legais. Elevaremos os coeficientes. Agora tentan dinamizar esta Cámara, decapitar o corpo institucional dunha comunidade socialmente acéfala, que xa o é Galiza, porque os grupos dominantes non fan o que correspondería como grupos propios deste país, é acéfala, e vostedes queren decapitar nun país desangrado polos poderes que vostedes servilmente obedecen, ou polo menos reduciren a cabeza coa técnica dos jíbaros para convertirlo nun oligocéfalo, e con vostedes no poder, evidentemente, nun oligofrénico. É un desaforado exercicio de fariseísmo político, porque se inventan un problema inexistente mentras deixan apodrecer ou inclusive fan insolubis os moitos graves problemas que están a padecer os cidadanos do común, que son os que protestan nas rúas, e o que demostran que vostedes exercen dunha maneira farisaica e absolutamente perversa un contrato electoral que lles deron e que incumplen. É hipocresía filistea porque aducen un compromiso electoral vostedes que levan incumplido sistemáticamente todos os seus compromisos e promesas contraídos cos electores, e inclusive fan o contrario do comprometido. Gobernan contra a maioría social deste país e agora inventanse que tiña un compromiso cos electores. E é filibusterismo parlamentar porque violan o principio parlamentar constitucionario de que as normas que regulan o exercicio da democracia representativa polo conxunto dos cidadanes do corpo electoral, que é un conxunto diverso, plural, contradictorio, en clases, en intereses, en ideologías, en culturas, non poden ser impostas unilateralmente por un grupo que só representa unha facción, non fracción, senón facción neste caso, senón que teñen que ser elaboradas ou reformadas en ponencia conxunta e aprobadas por consenso ou maiorías moi cualificadas. Vostedes practican o sectarismo e a imposición electoral con camuflaxe de guerra na selva, que é no que convirte en este país. E é unha falacia mentireira, falacia da austeridade, do aforro das finanzas públicas. Se muran pretender aforrar cartos no Parlamento, vostedes que están mergullados no esterco da corrupción, ate o curuto das súas cabezas e o rodopío do pelo que as cubre. O informe
recente da Unión Europea sobre a magnitude financeira da corrupción no conxunto da Unión Europea pone manifesto que España na súa representa un tercio do volumen de cartos que se moven na corrupción política en toda a Unión Europea. Só en España, cando Unión Europea ten 20 e tantos Estados membros, incluso eses que se consideran que son sempre corruptos, Rumanía e todas estas cousas. Só co financiamento ilegal do PP, que é un roubo aos contribuintes, e que vostedes se negan a asumir cando están nos periódicos, están nos xulgados, nos papeles de Bárcenas, de Crespo, de todos aqueles que vostedes defendían hasta que empezaron a sacar papelitos e entonces resulta que nunca tuvieron nada que ver con eles. Só con unha dezmillonésima parte de iso resolvíanse o problema da posible deficiencia financiera para financiar nada menos que a Cámara de Diputados, que non é un órgano de administración calquera, é a Cámara de Representantes. Coa doutrina Cospedal, aplíquena, 41 diputados gratuitos representan máis aforro que 14 escanos menos, pero vostedes o predican para os demais. Denuncien a débeda pública ilegítima causante dos recortes impostos aos cidadáns para pagaren as financieros ladróns e os defraudadores. Denúnciena, porque todos os recortes veñen causados de que os cidadáns estamos fartos de pagar cartos para que paguen aos estafadores universais. E vostedes a eses están observen e lámbelles os pés. Eso vostedes, a súa democracia, farsantes. Clausuren os paraísos fiscais. E ademais é un ataque ao pluralismo e a súa contrarreforma fecha ainda máis as portas do Parlamento ás minorías sociais, políticas, ideolóxicas, electorais que existen na realidade, non son só padeletas, son cidadáns. Son cidadáns con dereito a pensar pola súa conta, a defender intereses minoritarios. Un sector exterminado como o campesiñado, que pasa? É unha sopa de letras. Vostedes insultan a xente. Indecentemente insultan. Reduce a dimensión dos grupos en perxuízo discriminatorio dos menores. Agrava a precariedade da oposición porque reduce a súa capacidade para o seu labor. Resulta evidente. Por definición, as maiorías forman goberno. As minorías integran a oposición. Daquela, os grupos parlamentarios maioritarios só teñen o labor de apoiar o seu goberno. E por riba dispoñe dos medios logísticos do goberno da administración e de información privilexiada. En troques, os grupos de oposición, as minorías parlamentares e especialmente os máis pequenos teñen que exercer, temos, exercer a defensa dos cidadáns excluídos do goberno. Porque vostedes non gobernan para todos. Está claro. Elaborar alternativas ás políticas do goberno. Exercermos o control da acción de goberno. E para ese labor da oposición, a carga de traballo per cápita para cada diputado dos grupos parlamentarios é tanto máis grande canto máis pequeno é o grupo parlamentario. Agora ben, a reducción de escanos agrava a situación discriminatoria de inferioridade dos grupos parlamentarios pequenos e, por tanto, degrada a pluralidade efectiva do funcionamento da Cámara. Pero vostedes a eso non son, non lhes importa si é o que pretenden. É unha reforma retrógrada no seu deseño, nos seus contidos, é unha reforma para atrás, para pior, é unha contrarreforma, non millora, senón que empeora a democracia representativa, en contraste coas nosas propostas. Nós non queríamos entrar nunha regueifa de iniciativas legislativas, pero chegado o momento en que vostedes fixeron o que fixeron, onte mesmo registramos unha proposición de lei de modificación da lei electoral, unha modificación da lei de iniciativa legislativa popular que é fundamental, a creación dunha lei de consultas populares e a modificación do regulamento da Cámara, pero para adiante, para establecer máis endurecemento das incompatibilidades, para a eliminación dunha atribución inicial de escanos mínimos por provincia, que é antidemocrática, para a eliminación da barreira electoral do 5%, para a sustitución da regra de Dont pola regra Harnier-Meyer, que é moito máis proporcional, para listas desbloqueadas, para a obligatoria etaria de presentación de listas paritarias, para a introducción do direito a ser entrevistado aos medios de comunicación públicos para as candidaturas todas electorais, sexan pequenas ou grandes. Ou vostedes que se creen? Que os pequenos non son inteligentes, que non saben defenderse, que non teñen direito a estar representados. Vostedes son como os nazis, só que na fase anterior, 1937. Sí, señor, exactamente igual. Vostedes fan como a infanta Cristina. Non sabe, non recuerda, non sé, non tengo memoria, non tengo conciencia. De eso sí, exactamente, non teñen conciencia. Por lo tanto, como todo esto se reduciu a que me quedan 15 segundos, por xunto, para un debate como este, para eso que vai incidir nos dereitos dos cidadáns do común,
das pequenas minorías e la voz neste Parlamento, o único que lle digo é, recordo, ainda hai poucos días, volveron pasar algún deses reportaxes que agora se fan a balón pasado sobre a época nazi. Aquelas terribles secuencias de cando obrigaban aos Untermenschen, aos subhumanos, xudeus, ciganos e comunistas a acabaren as súas propias foxas antes de asesinalos e fusilalos en masa. Vostedes están a facer isto co Parlamento e nós non imos contribuir a acabar a fosa do propio Parlamento. Fusílenos se queren desta maneira, pero nós non imos contribuir. A partir do momento de hoxe, non seguiremos participando nesta farsa de debate de tramitación do preestablecido, predeterminado e predecidido por vostedes.